Ola, benvidos a Orixe e Calidade. A primavera faise de rogar, así que no programa de hoxe falaremos de como está a afectar este mal tempo aos viñedos. E tamén lles falaremos do acto de celebración do 25 aniversario da ADO Rías Baixas. Comezamos. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso os crecementos posteriores. Ven en bolsas hidrosolubles e non hai que medir nin pesar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. Es un producto de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Esta semana Orixe e Calidade achegouse ao campo para comprobar como as chuvias están a afectar as labores de mantemento dos viñedos. Falamos co técnico de campo Xaquín Martínez. A primavera faise de rogar. Esta chuvia está a complicar o remate das tarefas de inverno nos viñedos e en algunhas parcelas ainda están a ultimar os atados. Complica especialmente o tratamento contra enfermidades da madeira como a escoriose, que xa se debía de estar a aplicar, pero ser sustancias de contacto hai que esperar a que pare de chover. Teríamos que estar dando xa o tratamento da escoriose nas parcelas onde o ano pasado hubo problemas e tal, pero como é unha enfermidade onde para combatila son produtos de contacto, así a chover pois non recomendamos dalo porque sería lavado de inmediato. Entonces, si para a semana é verdad que ven o bo tempo, pois sería o momento de tratarlo, ainda que vamos un pouquiño tarde, pero así, mentre o tempo non estea estable, non se pode tratar, non se debe, non vai ser efectivo o tratamento contra a escoriosis. As viñas que están afectadas, e tan pronto levanta o tempo, darlle un pase, incluso xa, non só con mancozeb, sino con algunha outra materia activa, incluso antimildio, non? Entonces xa adiantaríamos a primeiro pase antimildio, intentando protexer os brotes que están máis atrasados contra a escoriose tamén, non? E o mesmo pasa co pedroulo, estáse a detectar a presencia deste gurgullo nas viñas que se alimenta das xemas, brotes novos e follas en fase de apertura. Vimos un par de parcelas onde temos un ataque leve ou presencia de pedroulo, pero tamén pasaría o mismo, non? Que con produtos de contacto como é o insecticida que está reconocido, que está registrado para o pedroulo, tampouco vai ser o tratamento efectivo. De todos xeitos, aconsellase eliminar mecánicamente os adultos que se atopen e só se son poboacións moi elevadas aplicar un insecticida clorpirifos 48%, o único registrado para este uso en España. En canto ao tempo levante, o tratamento ha de realizarse a primeira hora da mañá ou a última da tarde, que é cando se alimentan os adultos. O tema do pedroulo únicamente nas fincas onde realmente se vexan e haxa incidencia, porque haxa un pedroulo na parcela non quere decir que haxa que tratar. Mais é característico o tema do pedroulo porque vacía a xema, fai un burato e, aínda que coma algunha xema, non ten que ser un ataque forte para que estea xustificada a súa intervención contra o pedroulo. E mentre se espera o bo tempo, o viticultor pode aproveitar para poñer a maquinaria a punto para, en canto se poida, aplicar os fitosanitarios. Estamos facendo ahora, si é o que deben facer os viticultores, é preparar as máquinas, facendo a revisión da maquinaria de aplicación de fitosanitaria posta a punto para que cando realmente faga falta arrancar, ter todo listo, non? Que non pase todos os anos que vale coller, hoxe non podo, mañán teño que ir ao taller, estas cousas, eso sí que o temos xa
posta a punto, o tema da calibración da maquinaria e a posta a punto. Falamos do pedroulo, que se alimenta das xemas, pero outro aviso de que a campaña xa está aí para empezar e que xa está madura a espora do mildeu. Nun mes aparecerán as primeiras manchas, pero isto só implica que se inicia o ciclo da enfermidade nesta campaña, polo que non hai que aplicar ainda ningún tratamento. Xa nos deron aviso da estación do Areiro, onde xa está madura a espora do mildio, entonces isto vai nos indicar que o primeiro ciclo xa empeza. En torno a 30 días, máis ou menos, empezarán as primeiras manchas. As primeiras manchas non son preocupantes, pero sí, bueno, é o aviso de que a campaña xa está aí para empezar. Outra tarefa que está en espera por mor do mal tempo é a aplicación de abonos químicos. As materias orgánicas ou encarados sí que xa os temos feito, ou xa deberían estar feito, pero os abonados químicos, onde xa son produtos máis solubles, o que o fixo, pois, xa os terá lavados na maioría das partes, e os que non os fixeron, que a recomendación é que aínda facelos daqui a 15 días ou así, cando teñamos xa un tamaño de brote en torno a 20 centímetros, unha cousa así, que cando a planta vai a necesitar deles. De momento a planta está tirando das reservas da madeira que tiña do ano pasado, entonces non é necesario facer o aporte ese, é recomendable facelo eso para a semana que ven ou en 15 días. En canto ao laboreo, este técnico recomenda non eliminar de momento as ervas da parcela. Agora mesmo, con tanta chuvia, a cuberta vegetal axuda a eliminar o exceso de auga e permite a entrada á viña. A erva pois vai ser a ferramenta que teñamos para sacar o exceso de auga. Entonces, de momento deixala, porque nos vai axudar a poder entrar nas fincas para tratar e incluso para poder entrar, porque nos sitios onde teñamos o laboreo feito, pois está tan encharcadas e é máis complicado. De momento a erva é positiva que haxa, porque vai a sacar o exceso de agua e non vai competir por nutrientes pola planta. Despois, cando fagamos xa o aporte de químico, cando se faga, pois xa destruiremos e xa incorporaremos ou incluso segala. Non é justificado ahora destruir a erva, porque vai ser a ferramenta que vamos a ter para sacar o exceso de auga. O que si se pode facer xa é empezar co primeiro aclareo de brotes. Agora que temos unha fenoloxía de 2 a 4 follas estendidas, é un bo momento para facelo. Este ano a brotación está sendo moi homoxénea, está brotando moi ben, está brotando desde o principio ao final. Entonces, as cargas altas de yemas de unha parcela, pois o momento de regularizar ese exceso de carga é agora é moito máis fácil, cun tamaños de brote pequeniño, pois é moi rápido sacar as xemas dobles, sacar as xemas da madeira bella, que non van a ter racimos ou van ter menos racimos, e sería o momento de facer a primeira intervención en verde. Tens que ter un tamaño de brote, bueno, pues saber que a brotación xa está avanzada. Canto antes se faga é máis rápido, é máis cómodo, porque é máis sencillo. De momento ainda temos un mes e pico para facelo, pero bueno, o que eu queira facer é nas zonas onde a brotación pois está máis adiantada, pois é o primeiro pase que xa temos en mente. Nós facelo como podamos tarde, en 15 días, 3 semanas empezaremos. A xente que podou antes, pois agora xa empeza tamén a estar nunha fenoloxía de 2 a 4 follas estendidas, entonces sería o momento de facelo. A chuvia entorpece as labores no campo, pero de momento non causou danos no viñedo, polo que as expectativas para esta campaña son altas. A principio, en febreiro, pois veu un febreiro quente, entonces o inicio da brotación pois adiantouse, pero agora como levamos un mes de marzo e un principio de abril bastante frío con moita auga, pois en relación cos outros anos temos un pouco de retraso na fenoloxía. En xeral, que haxa un retraso, que a brotación sea tardía é bo, entonces o exceso de auga de momento a chuvia no inverno nunca foi mala. Entonces, de momento, pois temos as expectativas ben altas e non hai por que pensalo ao contrario. Agora a ver se ven bo tempo e nos deixa seguir traballando, pero de momento a auga non é necesaria, pero tampouco fixo daño de momento. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual.
A denominación de orixe Rías Baixas cumple 25 anos e con tal motivo editouse un libro de fotografías do fotógrafo Xurxo Lobato e apoiado por textos do xornalista Cristino Álvarez. Presentouse nun acto multitudinario que se celebrou no Hostal dos Reis Católicos o pasado xoves en Santiago de Compostela. Rías Baixas, o viño do mar. Este é o título do libro co que a denominación de orixe Rías Baixas conmemora o seu 25 aniversario. O volume presentouse o pasado xoves pola noite no Hostal dos Reis Católicos en Santiago, apadriñado por un nutrido grupo de autoridades e xentes do sector, entre elas o presidente da Xunta Alberto Núñez Feijóo. A esta denominación, os adegueiros, os viticultores, as xentes que traballan esas cepas e esas viñas, se lles debe a profesionalización do sector, se lle debe a calidade do viño e se lle debe a que Galicia este en 57 países e que este nos principais restaurantes do mundo. O libro Rías Baixas, o viño do mar condensa a esencia desta denominación. Paisaxes, adegas, clima e a diversidade das súas 5 subzonas aparecen plasmadas neste volume a través de 265 fotografías realizadas en 2012 por Xurxo Lobato e apoiadas por textos do xornalista Cristino Álvarez. Trátase dunha crónica visual do mundo do viño nas Rías Baixas. Quixen facer unha crónica visual, unha homenaxe ao viño namorado do mar, que se entendese o viño como un produto máis do noso patrimonio e ligado a outros patrimonios. Cando bebemos vino Rías Baixas, estamos a consumir o sabor dun territorio, dunha paisaxe, dunha historia, un xeito de entender a vida. No cabe ninguna duda de que la denominación de origen Rías Baixas, su Consejo Regulador, puede decir sin faltar a la verdad que fue mucho lo que recibió del entorno, pero que todo eso lo ha devuelto con intereses, lo ha devuelto con creces. La labor de los hombres del vino de las Rías Baixas ha supuesto un cambio espectacular en la zona, desde mi punto de vista, para bien, no, para muy bien. 25 años es una edad maravillosa en la que uno, pasadas ya las incertidumbres de la infancia, pasadas las validades de la adolescencia, alcanza, pleno de belleza y fortaleza, una esplendorosa madurez. Lo han sabido captar a la perfección los autores Xurxo Lobato y Cristino Álvarez. Han sabido resumir en estas páginas nuestra esencia, nuestros mejores momentos, nuestro, repito, esplendoroso presente. Gracias de nuevo, por lo tanto, Xurxo e Cristino. A publicación amosa o ciclo da viña nas diferentes estacións do ano e a elaboración do viño desde a vendima ata a súa comercialización. Retratei durante as 4 estacións, inverno, primavera, verán e outono, a transformación da paisaxe, as súas luces, as súas néboas, tipos de viñedo en espaldeira, as singulares parras, o característico minifundio e as modernas plantacións, o nacemento do brote, a flor e a vendima, detalles de acios e panorámicas do territorio, adegas en edificios de original arquitectura e as tradicionais en pazos. As imaxes do amigo Xurxo permiten identificar claramente como o viño axuda a configurar a paisaxe e como o viño é non só un produto, non só un líquido, o viño é unha forma de vida, é unha forma de entender a vida e unha forma de vivir. Son os pazos, son as fincas cheas de vides, son as paisaxes mesturadas con parras, son as adegas, son as industrias asociadas, son os empregos, son a riqueza. Os viños das Rías Baixas son, en definitiva, responsables de boa parte da nosa historia, de boa parte da nosa forma de entender a vida e de boa parte da configuración social e económica de Galicia. A de Rías Baixas celebra o seu 25 aniversario co obxectivo de manterse como referente dun dos mellores viños brancos do mundo. E o balance do Consello Regulador é moi positivo. Pasamos en 25 años del carro de vacas y la prensa manual a ser una de las denominaciones de origen donde la tecnología ha entrado con más fuerza. De una vitivinicultura tradicional, anclada fuertemente en sistemas ancestrales, a una verdadera renovación tecnológica. Hemos visto cómo nuestros viticultores de los primeros momentos, nacidos en un mundo rural que seguía cultivando el campo como se había hecho toda la vida, en la viticultura empírica, en expresión feliz de aquellos tiempos, revolucionaron nuestro viñedo y dieron paso a una generación donde las tecnologías del conocimiento, de la información, de la comunicación,
entraron con enorme fuerza, asegurando así que la de agricultor sea ya de hecho unha profesión moderna e digna de futuro. O presidente do Consello, Juan Gil, destacou que a unidade trouxo ata aquí a denominación de orixe Rías Baixas e pediu seguir traballando xuntos para darlle continuidade. Nada será fácil a partir de ahora. Las dificultades financieras estrangulan proyectos que en otras circunstancias serían fácilmente viables. La atonía del consumo nos obliga a buscar nuevos mercados. La competencia feroz nos fuerza a márgenes de explotación a veces insuficientes. Todo ello nos pone a prueba todos los días. Ojalá que nadie se quede en el camino. Debemos trabajar unidos y tomar aquellas decisiones que beneficien al sector en su conjunto, prescindiendo de visiones cortoplacistas o de intereses particulares. Juntos hemos llegado hasta aquí y juntos llegaremos seguramente mucho más lejos. Grandes y pequeños, viticultores y bodegas, mercantiles y cooperativas, todos somos necesarios. Neste cuarto de século de vida, a DO Rías Baixas conseguiu facerse un oco no difícil mundo dos viños de calidade e facelo tamén no estranxeiro. Arestora de cada 100 botellas, 26 exportanse e xa se venden en máis de 57 países. Por eso vamos a seguir destiñando os fondos, querido presidente, que temos. Non podemos destiñar os que non temos, pero podemos triplicar os fondos para aumentar a calidade e primar a calidade do viño. Podemos incrementar un 50% os fondos que dedicamos á internacionalización deste produto e podemos tamén incrementar un pouco as axudas para promover os produtos das denominacións de orixe protexida no seo da Unión Europea. Falouse dos cambios que a DO Rías Baixas produciu en Galicia a nivel económico, social e paisaxístico, pero tamén da calidade alcanzada nestes 25 anos polos viños amparados baixo esta denominación. En las Rías Baixas se elabora uno de los mejores vinos blancos del mundo cristiano, que es el mundo del vino. Un vino al que muchos siguen llamando joven, y lo vamos a aceptar. Pero no porque haya que beberlo cuando aún es un niño, sino porque al fin y al cabo, a los 25 años, se es todavía muy joven, aunque algunos de los albareños de entonces ya tengan nietos. Y yo seguía pensando que los mejores vinos son los que más duran, como los nuevos albariños, que abre uno una botella de 4 o 5 años y se sienta en el cielo. Si despois de ver este libro o lector sinte que bebeu Rías Baixas, o fin do libro estaría cumprido. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Achegamos agora outras novas do sector. 6 xornalistas irlandeses están de visita estes días na DO Rías Baixas para coñecer in situ as diferentes subzonas desta denominación. En total serán atendidos por 9 adegas de Rías Baixas e tamén polo Consello Regulador no Pazo de Mugartegui, onde xa realizaron unha cata de 18 marcas desta DO presentes no mercado irlandés. Unha visita que estes periodistas trasladarán aos seus lectores irlandeses. Irlanda ocupa o 8º lugar dos 57 países aos que exporta esta denominación, cun total de 91.003 litros no exercicio de 2012 e cun incremento de algo máis do 41%. Os premios Alimentos de España, outorgados anualmente polo Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente, introducen na súa normativa unha nova categoría dedicada ao viño. Para iso terase en conta o resultado do concurso internacional de viños Bacus, organizado pola Unión Española de Catadores. Precisamente nesta edición, na que participaron máis de 1000 viños de diferentes países, os caldos de Rías Baixas obtiveron 8 Bacus de ouro e 11 Bacus de prata, a maioría da anada 2012, pero tamén se premiaron marcas de anadas de 2009, 2010 e 2011. Unha tese doutoral realizada pola Misión Biolóxica de Galicia pola bióloga Sol Famuz Castro revela que os mostos elaborados con albariño da DO Rías Baixas teñen un elevado número de compostos fenólicos potencialmente bioactivos que se definen polo seu papel beneficioso para a saúde humana. Neste estudio illáronse e identificáronse máis de 100 compostos fenólicos en 9 mostos desta DO elaborados coa variedade albariño. Ademais, identificáronse 10 compostos fenólicos nunca antes identificados en mostos, dos que 5 tampouco se identificaran con anterioridade en vitis vinífera.
A Xunta promocionou esta semana en Madrid os produtos galegos do agro e do mar no Salón de Gourmets 2013, considerado un dos eventos máis importantes de Europa de alimentos e bebidas de alta gama. O Goberno autonómico deu o seu apoio ás 35 empresas galegas e aos 22 consellos reguladores de produtos de agroalimentación presentes neste certame. A Xunta contou cun stand institucional de 504 metros cadrados no que se celebraron diferentes degustacións e actividades de promoción. Bodegas Cuatro Pasos do Grupo Martín Codas sortea 7 viaxes para 2 persoas ao hábitat do oso pardo que inclúen unha visita á adega con degustación dos seus viños. A participación realizarase a través da páxina oficial de Facebook de Bodegas Cuatro Pasos desde hoxe ata o día 17, que é cando se darán a coñecer os gañadores. A viaxe realizarase o vindeiro 20 deste mes de abril e durará unhas 8 horas. Pois ata aquí chega o programa de hoxe, xa saben, Orixe e Calidade volve o vindeiro xoves á mesma hora. Tantón, disfruten da semana. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso os crecementos posteriores. Ven en bolsas hidrosolubles e non hai que medir nin pesar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. Es un producto de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome.